O alcalde en funcións de Porto do Son, Luís Soujo, amosou a súa felicidade tras acadar unha vez máis a maioría absoluta nas eleccións municipais e falou sobre os obxectivos a conseguir nesta legislatura. O rexedor sonense Luís Soujo sinalou esta mañá sentirse moi contento tras acadar a maioría absoluta nas eleccións municipais, polo que afrontará a terceira legislatura consecutiva. Amosouse agradecido aos veciños e veciñas de Porto do Son e salientou que agora toca traballar para conseguir os obxectivos marcados pola corporación municipal. A verdade é que estou contentísimo porque conseguir unha maioría absoluta non é fácil. A verdade é que eu estou moi agradecido ao Concello de Porto do Son, aos veciños do Concello de Porto do Son, porque o que digo, non é fácil unha maioría. Pero bueno, nós, mira, o que fomos nas mítines, nas parroquias, fomos explicando o que fixemos e o compromiso que temos de cara aos próximos 4 anos. Non? É un compromiso que dentro de 4 anos volveremos ás parroquias a dar contas e non contar contos. Ademais, é como dixemos, e así o vamos a facer. Temos uns compromisos que vamos a traballar xa desde onte, en moitos sitios, non? Por exemplo, levarlle o saneamento a Xuño, a Queiruga. Xuño máis Camaño xa está casi a punto de rematarse, a San Pedro, por aí, moitas cousas, non? Adquirimos uns compromisos que os vamos a cumplir, ou polo menos os veciños van a saber que vamos a traballar, que nos vamos a esforzar, que vamos a estar non só eu, sino todo o equipo, pois luchando todos os días para conseguir estes obxectivos. O parque empresarial será un dos principais obxectivos nesta legislatura. Oujo indicou que será unha realidade debido á demanda existente. Igualmente, falou sobre a situación da Asociación de Empresarios de Porto do Son. Aí estamos co parque empresarial, que queremos que estes 4 anos sexa unha realidad, e quero dicir que sexa unha realidad porque efectivamente en este momento temos demanda de suelo, temos aí casi 50.000 metros cuadrados xa reservados. Hoxe xa tuve unha reunión ca Asociación de Empresarios, que bueno, está así un pouco ainda en stand-by, pero agora hai unha xente que se quer poñer a Asociación de Empresarios de Porto do Son en actividade total. Moi agradecido porque de verdade non só como goberno, senón que ter os empresarios detrás, pois dame unhas garantías, dame un empuje para que ese parque empresarial de Porto do Son xe unha realidade. Con eso moitas cousas máis, é verdade que estou moi agradecido. O que lle digo aos veciños e veciñas de Porto do Son que me apoyaron, e os que non me apoyaron tamén, porque vou ser o alcalde de todos, que lucharemos e traballaremos para que Porto do Son sea o que sea, aquel detallito, aquela cousa grande, aquela máis pequena, que digo isto da cousa máis grande, máis pequena, porque moitas veces non podes traer pois esa obra faraónica sin atender aquelas cousiñas pequenas, non? Que é o máis importante. Por último, fixo fincapé na fachada marítima, que significará un antes e despois para a localidade, segundo indicou. As obras comezarán no mes de setembro tras os festexos locais e en datas próximas xa estará adxudicada. E aí temos o que agora está a punto de xa de ser adxudicada. Outro día ainda falei ca consellera que estuvo aquí en Portosín, máis en Porto do Son. Está a punto, eu creo que no mes de xuño e xullo queda adxudicada. Por que? Porque queremos empezar as obras a partir de mediados de setembro, que é unha vez que rematen as festas do Son, porque xa tiñamos así organizado e programado, porque tampouco non queremos que empecen as obras que lastaríamos e fallaríamos de daño á hostelería e ao comercio de Porto do Son. E bueno, eu creo que vai ser un proxecto tamén un antes e un despois, vai quedar moi bonita, vai quedar moi integrada. Hai detalles aí que se comentou agora nas eleccións, que xa aclararemos aos veciños, que nada, en poucos días pues, presentaremos a fachada marítima, cousa que non fixamos antes porque como tivemos unhas eleccións xerais e agora temos unhas municipais, non podíamos vender logros. É dicir, que había algún que dicía que ocultamos, non. Agora presentaremos como un proxecto tal.